Boa xente, somos Noelia, Paula e Fanny, colexiadas 3915, 3680 e 4796. Somos integrantes do grupo de traballo Diverdade. Este é un acrónimo que recopila os conceptos de dignidade e liberdade na diversidade. Este espazo é unha proposta para a acción socioeducativa baixo os principios do movimento de vida independente e a planificación centrada na persoa. As nosas accións van encamiñadas á creación dun espacio real de sinerxia para o diálogo constructivo, a divulgación de boas prácticas, elaboración de propostas de intervención, denuncias, publicacións propias, participación en faladoiros, espazos de discusión, comisións. Ser altavoz de demandas lexítimas plantexadas, buscando sempre o empoderamento das persoas. A propia diversidade das persoas integrantes do grupo é o que enriquece a nosa dinámica de traballo. Se tes interese en compartir un tempiño en fortalecer esta loita profesional en relación á diversidade funcional humana, achégate.